Pontes 0, Pontevedra 2, Rápido de Bouzas 2, Bergantiños 2, Choco 2, Ribadeo 2, Arousa 1, Deportivo B 2, Barbadás 0, Ribadumia 2, Bertamiráns 3, Xanxenxo 2, Laracha 0, Racing Vilalbés 1, Boiro 1, Silva 1 e Ordes 2, Cruz de Lareas 2. A xornada comezaba o sábado coa disputa do partido entre os Pontes e o Pontevedra, que fai que o equipo Pontevedres logo do triunfo continúe no liderado. 0-2, resolveu na estrategia, ia dicir. Sí. Resolveu con 2 goles de falta, aínda que moi diferentes os dous e que paga a pena dende logo velos. Victoria por 0-2 do Pontevedra nun campo tan complicado como é o das Pontes, pero nun partido no que mereceu a victoria por oportunidades, porque ademais dos 2 goles houbo unha chea de ocasións. Estamos a ver na primeira metade, Anxo, Mouriño, tamén tivo oportunidades o As Pontes, estamos a ver un pase fantástico de Carnero para Tubo, e este Pontevedra que pouco a pouco vai engraxando a máquina. Pero como gañou ou como conseguiu a vantaxe? Con ese gol, ese lanzamento de falta de Anxo, non toca ninguén, a pelota, o campo estaba moi rápido, envelénase e acaba na escadra. Xogada moi traballada esta. Gol, estrategia. Fixemos a conta na redacción, 65 metros, máis ou menos. Duro recibir así un gol, pero As Pontes que puido empatar con esa ocasión clarísima de Pablo Domínguez. E ao final, o Pontevedra acabou sentenciando primeiro esta oportunidade de Jorge Rodríguez, despois esta outra de Kevin Presa e ao final un lanzamento de falta de Adrián Mouriño, este sí máis ortodoxo. Sí. Esa é a palabra, gran folla seca de Mouriño, e 0-2 pro Pontevedra no campo do As Pontes. E foi exactamente o mesmo resultado que colleitou o Cerceda no campo do Alondras, por certo, con esa camisola que tamén ten o Pontevedra e que está tan de moda esta temporada na terceira división. Un dos xogadores de moda neste mes de decembro é Herbert, marcou cuarto gol nas últimas 5 xornadas. E Herbert, que a piques estivo de darlle asistencia a Cano, bueno, non sei eu con que superficie rematou para que ese balón se fora a saque de banda. O Alondras que ten moi mala sorte, está a ter moitas baixas, pois por motivos laborais, por sancións, por lesións, está a perder a moitos xogadores, e o Cerceda que sentenciou con este remate cruzado de Martín González. Primeiro Pontevedra, segundo o Cerceda, e ollo porque terceiro xa está o Deportivo B. Quen o diría iso 2 ou 3 semanas? O que pasa é que 8 xornadas sen perder, 4 triunfos consecutivos, e este nun campo tan complicado como é o do Arousa. Realmente Deportivo B, os 3 equipos, o Deportivo B, o Cerceda e o Pontevedra gañaron en 3 campos moi difíciles. Este é o gol marcado por Cardoso. Estás a cumplir esa teoría que dicía Tito, non? Cando a categoría estaba tan igualada, isto dá tempo a que os grandes ao final estén arriba. Sí, que se rearmen, non? Bueno, no caso do Fabril que estamos falando ahora, pois é a inercia lóxica da competición, os xogadores xóvenes, as incorporacións que tamén fixo cando xa estaba tamén avanzada a competición, e bueno... Non sei se o plano físico, porque mira que carreira se pega Cardoso, carreira de 80 metros no minuto 91 de partido. Esa foi a de Bale con Barça, sí, na final da Copa. Chega diante do porteiro e dalle a Jorge. Sí, que xeneroso, sí. Aí o defensa do Arousa tivo moitas ganas de pegar unha patada. Bueno, pero eu creo que o aspecto físico é outro dos que pode xogar a favor destes equipos. E ao final o Arousa, que nunca deu o seu brazo a torcer, acabou marcando o gol da honra con esta cabezada de Eloi. Claro que non lle valeu para sacar algo positivo neste partido entre dous candidatos, dous aspirantes a estar nesas 4 primeiras posicións. Cogimos un rival en buena forma y bueno, la mala suerte fue que perdimos el partido cuando yo creo que la justicia, aunque la justicia siempre hablamos de goles, podía ser un empate, pero bueno. El partido ha sido un partido bravo, un partido de dos grandes equipos, un partido muy disputado, muy difícil, pero estoy orgullosísimo de estos jugadores. Yo creo que el equipo, lo más importante, aparte del juego, de los goles y de la victoria, es que en todo momento mantuvo una intensidad altísima que para la Arousa fue muy difícil superar.
Pasaron 17 xornadas e chegou o primeiro triunfo do Bertamiráns, e ademais contra o Sanxenxo, que estaba moi arriba na clasificación. Hai no que suliñar, Óscar, porque, bueno, xa nos temíamos que pudese haber un rexistro no fútbol nacional. Non, gañou, por fin, na primeira volta o Bertamiráns e, bueno, queremos tamén felicitar o equipo de Ames. Marcou O típico resultado que rompe quinielas. 3-2, ademais un partido que estivo... Primeiro marcaba Diego Enjamio, aumentaba distancias aínda na primeira metade Richie con esta gran acción individual. Estamos a ver, dábase meter o pases e definir el, ao final acabou facendo o 2-0. E que importante, un equipo que en 16 xornadas non gañara ningún partido, que non se deixe ir, porque que complicado ten que ser ir adestrar cada luns ou cada martes para un equipo que non é profesional, é un equipo totalmente amateur. E, bueno, este tipo de resultados tamén axudan a levar o día a día. O Sanxenxo conseguiu empatar a 2. E iso podía supoñer Que baixaba os se brazos. abaixo, claro. O 2-1 de Ramón, o 2-2 de Diego González, o Sanxenxo que xa estaba embalado, viña de 5 vitorias consecutivas, pero sufriu a expulsión do lateral esquerdo de Suso e, ademais, sufriu este penalti. Xusto despois da expulsión, o penalti, eu creo que claro, por moito que diga Peña que lle tocou o balón, Sí, parece que sí, non? e acaba marcando Puyol. Este xogador que soberlle a... Sí, xa sabemos por que se chama Puyol. Entendemos por que o alcuman Puyol. 3-2, noraboa pro Bertamiráns. E este foi outro deses partidos. A verdade é que houve moitos partidos espectaculares esta xornada, con moitísimos goles, alternativas. Choco 2, Ribadeo 2. Dúbidas se hai ou non penalti aquí. O xogador do Choco di que hai un agarrón, o do Ribadeo di que nin de broma, o árbitro di que sí. Agarrón e penalti que transforma Silva. Confeso que tería que velo outra vez, porque non vexo ninguna infracción. E o regate tamén, o marcho de 3. Despois, vexan que pase co calcaño e o gol de Rafa. Rafa Casanova, outro clásico. Que asistencia espectacular. E non vos perdades o 1-2 a prol do Ribadeo, un dos xogadores que está maravillando este ano na terceira, chámase Santi, leva 10 goles e o 10º foi así. O control e o remate arriba. Vaya goles. Estábamos no minuto 80 de partido, pero este Choco sempre pelexa ata o 94 e no 93 chegou o pase cara a Hugo e Hugo que acaba marcando con ese remate abaixo. Outro partido bonito. Estivo moi bonito. Sí, señor. Se está tomando nota, por certo, Luis Timiraos, a ver se melloran. Hai moitos goles que pagan a pena esta xornada, E ao final, deixamos para o final o Laracha que afúndese perigosamente nos postos de descenso, leva un triunfo en 14 xornadas. Todo o contrario que o Vilalbés, que non gañara en ninguna das 7 primeiras saídas e agora leva 2 vitorias seguidas a domicilio. Un partido que puido caer para calquera dos dous lados, estamos a ver boas oportunidades para os dous equipos e que acabou decidindo o Racing Vilalbés con este gol de José Varela. Aí pedía penalti, creo que era Nico, pero ao final chegou José para dentro. Penalti gol e gol, non? Non o sei, creo que no regulamento non escrita. di que non hai lei da vantaxe no penalti. Pero pois aí chegábase tanto co que finiquitaba o encontro Racing Vilalbés. Antes de repasar a clasificación, temos que ir con Carlos. Que nos contas? Ainda temos mensaxes do Celta, do Deportivo, dos arbitraxes con Lugo e tamén de segunda B e terceira. Dani Peque dinos que o Racing B por fin carbura, iso pinta moi ben. Oxalá que poida estar